Sanxenxo estrará este sábado dúas liñas de transporte urbano circulares e un autobús lanzadeira. Este último terá o seu punto de partida no polígono de Nantes, onde se vai habilitar un aparcadoiro disuasorio para uns 300 coches. As tres liñas estarán dispoñibles ata o 8 de setembro. Que tal, saudos? Esta mañá o alcalde de Sanxenxo e a directora xeral de mobilidade da Xunta aprobaron este novo servizo lanzadeira facendo todo o seu percorrido. Dentro duns minutos ampliamos agora titulares. Sanidade anuncia que este verán licitará a redacción do proxecto de construción dos novos centros de saúde de Meis e Noia. No caso da vila noiesa foi o propio conselleiro de Sanidade o que fixo o anuncio in situ nunha visita esta mañá. Ese anuncio da licitación do proxecto meisino trasladoulle, entre tanto, o xerente da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés, José Flores, a alcaldesa meisina nun encontro celebrado no Hospital Provincial. O alcalde de Ribeira recepcionaba esta mañá a nova grada cuberta do campo de fútbol da Fieiteira. A instalación conta con máis de 200 localidades para que o público poida ver os partidos a resgardo das condicións climatolóxicas. Dende o Concello están tamén a traballar nun proxecto para a mellora do ximnasio nese mesmo complexo. Imaxe curiosa, esta mañá en Pontevedra ali estrearon un cargador de móviles que funciona con auga. Está instalado na praza de Barcelos. A enerxía xérase a través dunha turbina que se alimenta pola forza da traída municipal da auga, xerando unha enerxía equivalente a uns 5 voltios, igual que os cargadores de teléfono convencionais. E Meis ten todo listo para as súas festas do San Bieito. O Adi Galego será un dos pratos fortes da proposta musical xunto con orquestras como os Satélites ou a Marbella. Na parte gastronómica, os callos serán un ano máis os protagonistas absolutos destes festexos, coa 32ª edición da súa festa o 14 de xullo. Ademais, haberá distintas actividades paralelas como o torneo interparroquial de fútbol ou a xa clásica BTT dos Callos. E dentro duns minutos, aquí en Canal Rías Baixas, nova edición do programa Falemos. Agora, imos coas novas do día. A Xunta licitará este verán a redacción do proxecto de construción do novo centro de saúde de Meis. Anunciou hoxe o xerente da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés, José Flores, nun encontro que mantivo no Hospital Provincial coa alcaldesa meisina, Marta Giraldez. O xerente lembrou que o novo centro de atención primaria de Meis roldará os 1000 metros cadrados, sustituindo as actuais instalacións sanitarias empregadas nos últimos 30 anos. Vaise construir este novo ambulatorio na finca de Parga, adquirida, xa saben, polo Concello. No transcurso desta xuntanza, lembrouse tamén o plan funcional que recolle a capacidade asistencial que terá o futuro centro de saúde, que disporá de 6 consultas de adultos, unha sala polivalente, unha de toma de mostras, área pediátrica con 2 consultas e área da muller cunha consulta de matrona e sala de educación sanitaria. Entre tanto, o conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Camaño, desprazábase tamén esta mañá ata Noia para visitar o centro de saúde da localidade. Aproveitou esa visita para anunciar que a Xunta tamén vai licitar este verán a redacción do proxecto do novo ambulatorio cun investimento por riba dos 10 millóns de euros. A visita de hoxe a Noia tiña como principal finalidade coñecer de primeira man as necesidades en materia sanitaria do actual centro de saúde e, de paso, coñecer o traballo que desenvolven os profesionais que a diario traballan nel. A coñecer de primeira man as inquietudes e os problemas que hai neste centro de saúde e que hai tamén en xeral en atención primaria. Para nós a atención primaria é unha prioridade. Pensamos que temos que cambiar o modelo, replantear o modelo. A atención primaria é un elemento vertebrador da sociedade galega e, por tanto, creo que todos os galegos e as galegas deben de opinar ao respecto. Que tipo de atención primaria queremos ter e que tipo de atención primaria podemos ter. Aproveitou a visita para anunciar que a Xunta ten intención de sacar a licitación este verán a redacción do proxecto do novo centro de saúde, que suporá un investimento de preto dos 10 millóns de euros. A promesa que vamos a cumprir é a promesa do novo centro de saúde daqui de Noia, un investimento de 10 millóns de euros. Este mes de xullo vamos a licitar o que é a redacción do plan do novo centro de saúde para que o ano que ven
se redacte ese plan e ya xa en o ano 2026 pues, empezar a construir ese novo centro que sin duda pues, estará á altura do que Noia necesita e merece. O alcalde Santiago Freire agradeceu a visita e o compromiso da Xunta para dar resposta a unha bella demanda na vila, como é a construción do novo centro de saúde, que se emprazará nunha parcela de titularidade municipal en San Lázaro. Segundo él, será un edificio moderno e totalmente equipado. Trátase dun centro de saúde de máis de 4.200 metros cuadrados construído, con todas as unidades asistenciais actualizadas, que ampliación tamén de determinadas consultas e de determinados servicios sanitarios que non incorporaba o centro de saúde actual e, por tanto, estamos ante un dos investimentos máis importantes que se van a levar a cabo ao longo desta legislatura no termo municipal de Noia. As previsións que manexa a Xunta é que o proxecto poida estar rematado ao longo de 2025 para poder contratar e iniciar as obras xa no 2026. Bueno, en Noia, o conselleiro de Sanidade tamén se referiu ás medidas extraordinarias tomadas pola Xunta de cara a mellorar a atención sanitaria este verán ante a falta de médicos coa incorporación dos MIR. Sanidade agarda que ao menos o 80% dos médicos internos residentes de cuarto ano da especialidade de Medicina Familiar e Comunitaria acepten cubrir as vacantes en centros de saúde e puntos de atención continuada durante esta época estival. Vale, o número exacto non o sabemos porque desde hoxe cando ha empezado o programa, ¿no? Pero por referencias que temos dos mires de atención de medicina de familia comunitaria, polo menos o 80% van a participar do programa. Incluso hai algunha área sanitaria que o 100% dos mires van a participar nestes programas de apoio á cobertura durante o verán. Gómez Caamaño sinalou ademais que a Xunta si fixo os deberes por tratar de solventar un problema, como é a falla de médicos, moi ao contrario co goberno central, que segundo el segue sen facer o seu traballo. Sei que ha sido controvertida, pero, insisto, é unha medida totalmente legal, está dentro do programa formativo dos MIRs de Medicina Familiar e Comunitaria, é voluntaria, é incentivada e encima supervisada. O sea, vai vir unha medida impecable. Además, avaliada polo Ministerio de Sanidade, aunque despois salgan fora por aí a decir cousas que non teñen nada que ver con o problema. Nos hemos hecho os deberes, que é facer un plan, saberemos como sale, e o Ministerio de Saúde sin facer o seu traballo, que é fabricar médicos. Eles ten a potestad para tanto en educación pregrado, que é formación de médico, como formación de especialistas, de solucionar o problema que temos de déficit de profesionais sanitarios. Nos, en ese aspecto, como xa anunciou o presidente, a nova convocatoria de plazas MIR, pois é a máxima da historia, con o 100% de plazas acreditadas en especialidades tan importantes como medicina familiar e comunitaria, medicina interna, geriatría, psicología, psiquiatría, máis non podemos saber. A inspección do veleiro Fría atopado á deriva fronte ás costas da Guiño, na bocana da ría da Arousa, non permite determinar o seu uso para o transporte de droga. A investigación conxunta desenvolvida polos corpos da Garda Civil da Coruña e Pontevedra e o Servizo de Vixilancia Aduaneira traballa coa hipótese de que o barco se empregou para mover un alixo de droga, posto que apareceu sen tripulantes, co folio borrado e os mandos manipulados. Porén, a falta de probas achadas na embarcación impiden polo momento confirmar a tese principal que manexan as forzas de seguridade. A investigación continúa aberta para determinar a posible ruta que realizou o barco con bandeira alemá e identificar os tripulantes. Cambiamos de asunto. Sanxenxo estreará este sábado 2 liñas de transporte urbano circulares e un autobús lanzadeira. Este último terá o seu punto de partida no polígono de Nantes, onde se vai habilitar un aparcadoiro disuasorio para uns 300 coches. As 3 liñas estarán dispoñibles ata o vindeiro 8 de setembro. Esta mañá o alcalde e a directora xeral de mobilidade da Xunta probaron este novo servizo lanzadeira, facendo todo o seu percorrido. A partir deste sábado, Sanxenxo contará con 2 liñas circulares de autobús e unha lanzadeira. Esta mañá, o alcalde, xunto coa directora xeral de mobilidade da Xunta, probaron este último servizo que terá punto de inicio e fin no polígono de Nantes. Irá hacia a rotonda que está no cruce da calle Castelao
coa calle Progreso, ao lado do Hotel Terraza para entendernos, e despois irá pola calle Castelao e subirá hacia, pola calle Progreso hacia Porto Novo e na rotonda de Rafael Picón, a diferente ao Supercor, para entendernos, habrá outra parada que estará xusto no paseo marítimo de Baltar, e dai tirará para o parque empresarial e deixar a xente que aparque o coche ali. Para este servizo de lanzadeira, o Concello está habilitando no polígono unha parcela de 10.000 metros cadrados para convertela en aparcadoiro disuasorio. Terá capacidade para uns 300 vehículos. Creo que vai ser un espacio suficiente, porque aparte no parque empresarial hai tamén moito espacio onde pode deixar o coche. Desde o parque empresarial, a zona esta está ao lado da súa estación de Fenosa que temos ali. Ao mesmo tempo tamén se porán en marcha dúas liñas circulares, unha polo interior do Concello e outra pola costa, que percorrerán as parroquias de Adina, Nantes, Noalla, Vilalonga e Padriñán. Terán saída na igrexa de Sanxenxo e en conxunto un total de 58 paradas. Unha línea circular que vai a percorrer desde o Novo Tempo de Sanxenxo, dirección a Lanzada por Vilalonga, e verá despois hacia Montalvo, hacia Porto Novo, e volverá a parar no Novo Tempo de Sanxenxo, e media hora máis tarde saldrá do mesmo sitio outra liña, pero dirección contraria, que vai hacia Porto Novo pola Lanzada e ven por Villalonga para aquí. O servizo estará disponible ata o 8 de setembro co obxectivo de reducir o uso do coche particular nos meses de verán. Dentro das políticas de mobilidade da Xunta de Galicia, en busca da mobilidade máis sostible e respetuosa co medio ambiente, pois buscamos reducir o uso do transporte do vehículo privado a favor do transporte público, con iniciativas como esta na que nos atopamos no Concello de Sanxenxo. Estas liñas de autobús son posibles grazas a un convenio entre a Xunta, o Concello e a empresa Monbús. Unha das imaxes curiosas do día chéganos dende Pontevedra. Ali estrearon hoxe un cargador de móviles que funciona con auga. Está instalado na praza de Barcelos. A enerxía xérase a través dunha turbina que se alimenta pola forza da traída municipal da auga, xerando unha enerxía equivalente a uns 5 voltios, igual que os cargadores de teléfono convencionais. Esa turbina está no chan e pódese ver a través dun cristal. O poste conta con 3 soportes para cargar móviles. Un deles está a menor altura, adaptado para persoas que se acheguen en cadeira de rodas. Este cargador ten un valor duns 8.000 euros. Forma parte das melloras do contrato municipal da auga axudicado no 2018 a Viacua. Esta é unha proposta innovadora, autosuficiente, con enerxía 100% renovable, e pois que vai contribuir pois á sensibilización da cidadanía, a sensibilización ambiental da cidadanía. Vai incorporar pois conceptos como son as enerxías renovables, a reducción de emisións de CO2, a eficiencia enerxética ou o aproveitamento eficiente dos nosos recursos, non? Que tal como están últimamente o cambio climático, pois falta nos fai, non? Guadi galego e, por suposto, os callos serán os pratos fortes das festas do San Bieito no Concello de Meis. Ampliamos despois da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O alcalde de Ribeira recepcionaba esta mañá a nova grada cuberta do campo de fútbol da Fieiteira. A instalación conta con máis de 200 localidades para que o público poida ver os partidos a resgardo das condicións meteorolóxicas. Dende o Concello están tamén a traballar nun proxecto para mellorar o ximnasio dese mesmo complexo deportivo. O alcalde de Ribeira asinaba esta mañá a ata de recepción da nova grada cuberta do campo de herba artificial da Fieiteira. A instalación contribuirá en gran medida a mellorar as condicións para o público que asiste aos distintos eventos deportivos. Un investimento superior aos 217.000 euros que van supoñer unha mellora neste campo de herba sintética, onde os afeccionados ao fútbol poderán desfrutar deses partidos sen ter en conta inclemencias meteorolóxicas, non? É unha grada completamente nova, cuberta, e que ademais permite acoller a máis de 200 persoas no campo de fútbol. Esta actuación é unha mostra máis da aposta que está a realizar o Executivo ribeirense pola mellora das instalacións deportivas. Súmase a construción dos aseos e da cantina que se está a cometer no campo de herba natural e a construción do módulo cuberto de atletismo. Neste momento tamén está en obra
a construción da cantina e duns aseos públicos tamén no campo de erva natural por valor de 83.000 euros e, por tanto, son investimentos que facemos para que este complexo deportivo teña as mellores prestacións e os mellores servizos para a súa poboación. Ademais diso, temos que ter en conta tamén que neste complexo está en construción o módulo cuberto de atletismo e tamén de deportes de contacto, un investimento superior aos 2 millóns de euros, dos cales o Concello de Ribeira achega máis de 800.000 euros para esa finalidade. Dende o Concello están tamén a traballar nun proxecto para mellorar o ximnasio do Complexo Deportivo da Fieiteira, no que xa se comezaron a realizar tarefas de mantemento nas instalacións. As confrarías de Arousa Norte trasladaron as súas necesidades á Consellería do Mar nun encontro cos directores xerais de Desenvolvemento Pesqueiro e de Pesca, Marta Villaverde e Antonio Basanta, xunto cos representantes das confrarías de Rianxo, Cabo de Cruz, Palmeira, A Pobra, Ribeira, Aguiño e da cooperativa Ría de Arousa de Abanqueiro, analizaron a situación da actividade marisqueira e sentaron as bases para tratar de recuperar os bancos marisqueiros da ría. Os responsables autonómicos anunciaron a inminente publicación dunha liña de axudas encamiñadas á rexeneración de zonas improductivas ou que rexistraran importante perda de produción. As achegas autonómicas pro marisqueo, entre estas e outras convocatorias, superan, dinden da Xunta, os 11 millóns de euros. O Obradoiro de Hostalería da Mancomunidade do Salnés e a Asociación Española contra o Cancro van da man no fomento dos bons hábitos alimenticios. Esta mañá o presidente do organismo comarcal, David Castro, asinou un convenio de colaboración coa presidenta da entidade, Ana García. Logo da asinatura explicaron que un dos factores para a prevención do cancro é precisamente unha boa alimentación. Dende o Obradoiro de Hostalería do Salnés aproveitarán a súa iniciativa Mañas de Terraceo para apoiar a Asociación Española contra o Cancro. Son unha xornada de portas abertas que celebran no verán, na que se ofrecen almorzos e aperitivos saudables. Outra das iniciativas que desenvolverán no Obradoiro de Hostalería será a realización de talleres de comida saudable dirixidos tantos aos usuarios ou voluntarios que colaboran coa Asociación Española contra o Cancro como público en xeral. Son os talleres que se celebrarán a partir do mes de setembro e que buscan educar e capacitar os participantes na preparación de comidas nutritivas que favorezan unha alimentación equilibrada e saudable. Con este convenio, con a firma deste convenio e con esta asociación contra o cancro, pois a verdade é que pretendemos pois esas recaudacións voluntarias que sirven precisamente para dar máis protagonismo, sobre todo no estudio, na visibilización tamén dunha entidade social que, bueno, que ten moitos anos de trayectoria, todos é coñecido por todos os veciños e veciñas da comarca, da provincia e de Galicia, e con esta pequena aportación que poden facer cada unha das persoas, pois o que tratamos é de colaborar. Todo aquello que se recaude va a ir para la Asociación contra el Cáncer para la investigación. Bueno, todos sabéis que la Asociación contra el Cáncer hace un papel muy importante en la vida de las personas que padecen esta enfermedad y en sus familias, y damos las gracias y nos gustaría muchísimo que la gente participara, nos conociera también como asociación en profundidad. A comarca do Barbanza volve ser escenario estes días dun exercicio militar no que participan máis de 3.000 efectivos do exército, a maior parte deles pertencentes ao exército do aire. Son parte da denominada Operación Eagle Eye, ou Ollo de Águia, que se prolongará ata este venres. O grosso do simulacro concéntrase no aeródromo militar de Santiago. Recrearase unha batalla de 3 días coa participación de cazas, fragatas e a artillería antiaérea. Trátase, en definitiva, dun exercicio militar que serve de adestramento para coordinar a integración dos medios militares aéreos, marítimos e terrestres. Ademais de varios cazas, tamén participarán no simulacro a fragata Álvaro de Bazán e a unidade Hércules do Exército de Terra, que despregarán na zona do Barbanza os dispositivos de mísiles antiaéreos, polo que se oyen estes días algún que outro avión de combate ou artillería antiaérea, non se asusten, aínda non estamos en guerra.
Mañá remata o prazo de formalización da matrícula do Campamento Concilia Verán 2024 de Rianxo. A actividade dirixida a nenos e nenas de 3 a 12 anos desenvolverase do 24 deste mes ao 30 de agosto. O Concello decidiu ampliar o número de prazas ata as 240 debido á alta demanda. Das 195 prazas ofertadas nun primeiro momento, o Concello veuse obrigado a ter que ampliar esa cifra ata as 240 para así dar resposta á elevada demanda existente. Sacamos esas 195 prazas, recibimos unha cantidade moi importante de solicitudes, tantas que sobrepasaron esta previsión inicial que tiñamos, e finalmente as prazas que se van poñer a disposición das familias rianxeiras vai ser de 240 prazas, familias rianxeiras non só, ou familias tamén de municipios da contorna que mostraron o seu interés, incluso que se preinscribiron xa no campamento. Estamos contentos e satisfeitos de que o campamento teña esa acollida. Trataremos tamén no futuro de tratar de seguir mellorando incluso, non? O campamento desenvolverase do 24 de xuño ao 30 de agosto, ampliando en 2 semanas máis que en edicións anteriores. Desenvolverase en 3 escenarios diferentes: o Instituto Félix Muriel, no CEIP Ana María Dieguez de Asados e no CEP Brea Segade de Taragoña, contando ademais con Plan Madruga. Vaise prestar o servizo en tres centros escolares, no Instituto, no Ana María Dieguez e no Brea Segade, da mesma maneira que o ano pasado. Descartamos, aínda que estudáronse distintas posibilidades, incluso a posibilidade de incluir un servizo de transporte para o campamento. Finalmente descartamos estas posibilidades porque nos aumentaba o gasto dunha maneira moi importante. Teríamos que ese gasto trasladarlo tamén ás familias, non? Entón, entendíamos que a mellor para moitas podría ser un obstáculo, un atranco. Entón, finalmente, decidimos deixalo tal cual se sacou. Dende o Concello destacaron a importancia deste tipo de iniciativas de cara a mellorar a conciliación da vida familiar e laboral das familias rianxeiras. Estamos satisfeitos coa acollida que tuvo, contentos de facilitar este servicio. É un servicio que, ademais, como xa vimos anunciando, non queremos que sea un servicio único do verán, senón que queremos que teña unha continuidade ao largo do ano, con ese plan Madruga nos centros, no curso próximo, ese plan Madruga nos centros escolares de educación primaria, e tamén cun servicio de conciliación durante os períodos non lectivos, tanto Nadal como Entroido, como Semana Santa, e outra serie de eventos ou de momentos nos que non hai clase, non? Máis de 200 corredores daranse cita este domingo na Carreira da Guía en Ribeira. A proba, que acada este ano a súa 19ª edición, servirá para homenaxear a Rosa Orellán pola súa labor organizativa á fronte da Carreira Popular de Artes. Este domingo a Carreira Popular Virxe da Guía celebrará a súa 19ª edición. Ás 10 da mañá darán comezo as probas nas distintas categorías que van dende Pitufo ata Máster 55. É unha carreira que vai a ter 11 categorías, desde Pitufo hasta maiores de 55. É unha carreira xa, como sabedes, que leva facéndose moitas edicións. Dende o Goberno de Ribeira queremos seguir mantendo estas carreiras populares, ademais carreiras populares que se desenvolven nas diferentes parroquias do Concello. É unha carreira moi popular, moi de aldea, como ás veces podemos comentar, non? Que está influída por a orografía da parroquia carreirense. Non é moi llana, que digamos, excepto para as categorías máis dos pequenos, infantiles, que se fan ali nas inmediacións na carretera que vai da capela ao campo de fútbol, que colle todas as edades, non? Desde os pitufiños, que son os nenos que naceron no ano 2020 e posteriores, pois hasta xente os Máster 55, a xente con máis de 55 anos, todos teñen as súas categorías. Ademais do seu carácter deportivo, esta proba serve para homenaxear cada ano a persoas vinculadas co atletismo. Este ano tocaralle a Rosa Orellán, organizadora da Carreira do Demo en Artes. Este ano volvemos con outra organizadora, que é Rosa Orellán Santos, a alma mater da organización da Carreira do Demo en Artes, que, como dicía, este ano van xa por a edición número 13.
e un pouco para visibilizar esa xente que está detrás da organización destes eventos, que moitas veces pois lucen menos que eses grandes corredores, pero é que sin eles sería inviable que eses corredores puderan demostrar as súas melloras atléticas, non? As inscricións poden realizarse a través da páxina web galitiming.com ata este xoves. Teñen un prezo de 6 euros, a excepción das categorías infantís, que serán de balde. Meis ten todo listo para as súas festas do San Bieito. O Guadi Galego será un dos pratos fortes da proposta musical, xunto con orquestras como os Satélites ou a Marbella. Na parte gastronómica, os Callos será un ano máis os protagonistas absolutos destes festexos, coa 32ª edición da súa festa o 14 de xullo. Ademais, haberá distintas actividades paralelas como o torneo interparroquial de fútbol ou a xa clásica BTT dos Callos. En Meis contan os días para as festas do San Bieito. Esta mañá desvelaron o programa deste ano que ten como xornada principal a do 14 de xullo. Ese día celebrarase a 32ª edición da Festa dos Callos, unha das citas máis agardadas pola veciñanza e os visitantes. Este ano o precio da ración son 10 euros e, como sempre, se obsequiará con unha cunca, con unha cazola, e tamén hai a posibilidade de reservar as mesas para 14 comensais a 150 euros a mesa. Esa mesma xornada Meis recibirá a gran protagonista do cartel deste ano, Guadi Galego, que ofrecerá un concerto no Mosteiro. E ás 10 da noite, pois, teremos o fin de festa e co prato forte das festas, que, como sabedes, é un concerto de Guadi Galego, aquí na Praza de España. A programación musical das festas complétase con orquestras como Marbella ou os Satélites, así como outras moitas animacións musicais. Dentro deste apartado, mención especial merece o concerto da Coral Xuntanza de Meis, que celebra o seu 30 aniversario. Pro 10 de xullo prepara unha actuación xunto con outras 5 formacións da contorna. Vai a ser o evento que vai abrir as festas e que, bueno, convidamos a toda a veciñanza que acompañe a nosa coral en ese acto e a todas as demais que van estar ese día, que seguramente lles vai a gustar moitísimo o espectáculo. O cartel inclúe outras moitas propostas paralelas, entre elas a 4ª edición do torneo de fútbol interparroquial que abre a programación o 29 deste mes. Xa se convirteu pois nun referente para este concello, un día pois no que seguramente o deporte quede en último lugar, o que queda por diante pois é o compañerismo, a veciñanza, e que un día pois xa de festa para as 7 seleccións parroquiais que forman parte dese torneo interparroquial. E coincidindo co día grande da festa, a 9ª edición da Ruta Ciclista dos Callos da man de Armenteira e Punto. É unha ruta que os amantes da BTT les gusta, e me encanta cada ano cando a rematan, que sempre nos felicitan, porque cada ano a xente que ven lle sorprende esa ruta e lle gusta cada vez máis. E falando de ciclismo, o día 13 de xullo celebrarase unha das novidades deste ano, unha mini BTT. Complétase a programación co 8º torneo de xadrez que contará este ano tamén cun obradoiro. E milleiros de persoas gozaron en Barro da Festa do Viño, unha edición marcada polo tempo que así e todo non impediu desfrutar do amplo programa deseñado nesta 45ª edición. Música para todos os gustos, actividades deportivas, gastronomía e, por suposto, viño, atigar unha completa fin de semana no municipio. Sempre estás preocupado de que todo salga ben, de que van as cosas correctamente, e tamén mirando po tempo, claro. Pero disfrutar moito porque ves que tanto a veciñanza de Barro como toda a xente que nos visita que marcha contenta, satisfeita, bons viños, boa música, boas orquestas, bons concertos. Entón, bueno, pois iso é o bonito, non? A satisfacción de que xa que faz un esforzo grande a nivel económico e un esforzo moi grande a nivel de traballo, que por lo menos a xente cando ven, pois marche contenta, non? No marco desta festa celebrouse unha nova edición do certame de viño da denominación de orixe Rías Baixas. O primeiro premio foi para unha cooperativa de Barro, Viña Moraima, polo seu albariño Moraima. O segundo para Abo Roxo de Meaño e o terceiro premio para Macherato da adega Viña Almirante de Portas. O domingo, na xornada grande, outro dos momentos máis agardados foi a sardiñada, que, como sempre, volveu ser multitudinaria. A programación musical deste ano incluiu as orquestras París de Noia, La Ola ADN, Capitol e Marbella. Tamén actuacións de bandas tradicionais ou locais como o grupo de danzas Amor Ruibal de Barro, a coral polifónica da localidade, o coro da Portela ou o grupo de pandeiretas da Asociación Peñaflor. O peche musical a esta edición veu da man dunha verbena sinfónica de Alfredo Susavila, Silvia Ferre e Pedro Regueira, acompañados da banda de música xuvenil de Barro.
En Pontevedra aínda se recuperan da resaca musical do Surfing de Lérez. O festival bateu o seu propio récord en canto a doazóns, recollendo 7 toneladas de produtos de primeira necesidade. Esta foi unha das edicións máis multitudinarias do surfing, coa xornada do sábado, coa illa das esculturas ataigada de xente nun evento que, como sempre, viu caracterizado polo bo ambiente e o seu espírito familiar e inclusivo. Polos seus 4 escenarios pasaron, entre outros moitos, Grande Amore, Boyanca Costova, Derrapans, As Boirenses, Agorafobia, Niños Mutantes, Futuro Alcalde, Terbutalina ou Ortiga. O concerto inaugural desta edición correu a cargo de Javier Lago. Despedímonos precisamente cun anaco dese concerto do cantautor pontevedrés.